Claudia, a borrasca segue deixando avisos ao seu paso por Galicia. Continúan sumándose incidencias polo tempo, a maioría de carácter leve. Está sendo importante a tarefa de prevención, de vigilancia, de control nas zonas de costa, tamén nos encoros, nos ríos e en zonas con risco de anegamento. Todo típico de incidencias de tráfico, pero estamos enfocando un pouquiño no tema de zonas rurais donde hai, por exemplo, paso de peregrinos, como pode ser a Ponte Maceira. Ola, moi boas tardes, como están? Son as 2:10, isto é o Galicia Noticias, e ata uns minutos antes das 2:30 estaremos contándolles parte da actualidade destas últimas horas. Unha das informacións lévanos ata Culleredo, na Coruña. Ali, na estrada que vai de Ledoño a Cerceda, houbo un accidente de tráfico entre dous coches e un camión. Un dos condutores, que tiña 36 anos, perdeu a vida, bateu de fronte contra o camión. Investigan agora que foi exactamente o que pasou. A outra muller, que era que ia ao volante do outro coche, quedou ferida de gravidade, tiveron que trasladala ao hospital e o tráfico nesa zona quedou cortado entre Ledoño e Cerceda durante un par de horas. Tamén houbo incidencias no tráfico na AC52 en Ourense. Nestas últimas horas ata 7 coches víronse implicados nun accidente múltiple. Houbo retencións, pero nese sinistro non resultou ninguén ferido de gravidade. Uno de los turismos está en la cuneta con las ruedas para arriba, volcado, donde posteriormente comprobamos que hay una víctima fallecida, y el otro turismo está lateralmente empotrado contra el frontal del camión. Todas as aves de curral de España terán que permanecer a cuberto e será desde hoxe. A medida toma o Ministerio de Agricultura e implica evidentemente que a situación que na nosa comunidade afectaba ata o de agora a un número moi concreto de concellos, a partir de xa esténdese a todos. O obxectivo é previr a expansión da gripe aviaria en pleno aumento do risco da propagación dese virus. E hai un novo millonario ou millonaria en Pontevedra. Alguén levou o premio do sorteo extraordinario da 11 deste 11 de novembro. Vendeuno este home, Ramón Bertolo. Ademais, en pleno centro da cidade do Lérez. Asegura sentirse contento porque está repartindo sorte, porque non todos os días claramente se dá un premio deste calibre tan importante. Iso en realidad o que eu pensaba fai anos de dar un premio, sempre decía así, calquer día vou dar 1 millón de euros, chegou o día. No, xa me controlou a mañán e dixo que estaba cerca de por aquí, pero o meu non era. Pues dejar de trabajar, no sé yo, pero por lo menos, oye, pagar así cosas que tenemos y bueno, pues ayudar a nuestros hijos. No concello coruñés de Culleredo, un home de 37 anos que era veciño da Laracha faleceu nun accidente de tráfico en que se viron implicados 2 turismos e un camión. Ademais, a condutora do outro vehículo tamén quedou ferida. Emborcado na cuneta, así quedou o vehículo que conducía o falecido de 37 anos e veciño da Laracha por esta estrada, a AC 523 que une Cerceda con Ledoño. No outro turismo implicado no accidente viaxaba unha muller que resultou ferida. Ambos os dous tiveron que ser escarcerados polos bombeiros de Arteixo. Lo que vemos a nuestra llegada es que hay 2 turismos implicados y un camión rígido. Uno de los turismos está en la cuneta con las ruedas para arriba, volcado, donde posteriormente comprobamos que hay una víctima fallecida, y el otro turismo está lateralmente empotrado contra el frontal del camión, donde hay una mujer que está atrapada, consciente pero atrapada. Aconteceu pouco despois das 5:30 da tarde deste mércores e polo momento non se coñecen con exactitude as causas deste accidente mortal. No tenemos todavía, se están investigando, no tenemos claras las causas, pero parece ser que el fallecido subía con el coche y al salir de la curva ya salió dando algún bandazo, debió perder el control, chocó contra el vehículo, contra el segundo vehículo, un Golf, y posteriormente el camión arrolló a los coches. Es una carretera que, por desgracia, tiene más accidentes de los que nos gustaría, y ayer las condiciones meteorológicas tampoco eran idóneas. El suelo mojado no está ayudando estos días a que no haya accidentes. O condutor do camión saiu ileso. Agora, a Garda Civil traballa para esclarecer como aconteceu este accidente que mantivo a circulación interrompida durante parte da tarde, provocando retencións.
E houbo máis accidentes de tráfico. 3 deles, 2 foron múltiples e provocaron importantes retencións esta mañá na autovía das Rías Baixas en dirección a Madrid. Aconteceron a primeira hora preto do túnel de Alongos, en Toén. Bea, moi boas. Este punto no que nos atopamos é onde tivo lugar o accidente máis grave, vironse implicados 7 vehículos. A furgoneta que temos ás nosas costas non foi quen de frear e levou por diante 5 turismos ata que acabou batendo contra un camión. Unha persoa, un conductor, tivo que ser trasladado ao hospital. Producíronse retencións kilométricas. Son as retencións que se registraban a primeira hora da mañá na autovía das Rías Baixas en sentido Ourense, pouco antes do túnel de Alongos. O motivo, varios sinistros. O primeiro acontecía contra as 7:30 da mañá. Foron 3 sinistros entre o quilómetro 236 e o quilómetro 237 da 52. O primeiro consistiu nunha saída de vía, e o segundo consistiu nun accidente múltiple entre un camión, unha furgoneta e varios turismos. Accidente múltiple no que se viron implicados 7 vehículos, entre eles esta furgoneta que levou por diante varios turismos. Hubo un accidente justo antes, ¿sabes? Y fue lo que yo creo que la carretera ya estaba húmeda y nosotros cogimos desde atrás hasta que pudimos frenar. Iba conduciendo yo y un compañero me dice, están frenando todos de golpe, y yo, es que no me está frenando el furgón, y nada, frenaba y lo que intenté fue hacer es meterme por el medio de los coches para intentar llevarme los menos coches posibles, o sea, intentar como zigzaguear hasta que vimos que no y vimos un camión y dije, intento frenar aquí, y fue lo que nos paró, si no seguíamos para adelante. Os equipos de emerxencias que se dirixían xa ao primeiro sinistro, unha saída de vía cun ferido en principio leve, acabaron actuando nesta colisión múltiple. Si houve o coche que houve que escarcelalo, que foi o que saleu peor parado, bueno, houve 7 coches implicados, pero estaban bastante ben, só houve un que foi o peor. Sí, foi trasladado a Ourense. Sí que, bueno, le dolía el cuello, le dio una pierna, entonces lo inmovilizaron por seguridad, pero por suerte nosotros, o sea, tenemos contusiones y tal, pero nada grave. Pouco despois, nas propias retencións, rexistrábase outro choque entre 2 turismos e unha furgoneta, pero sen feridos. Hai bastante retención, entonces houve que desviar tanto pola G53 como pola 120. E o que sí queremos recordar desde a Dirección General de Tráfico é que cando as circunstancias meteorológicas sean adversas, de que por favor teña moita prudencia ao volante. Respetar non a velocidade que limite a carretera, senón un poquinho menos de velocidade, para que así evitar estos sinistros viais. Contra as 10:30 da mañá, tras a retirada de todos os vehículos, normalizábase a circulación na zona. Acabamos de escoitar, hai que ter máis precaución porque as condicións meteorolóxicas son bastante complicadas porque Galicia continúa baixo os efectos desa borrasca Claudia. En as últimas horas houbo varias incidencias, tamén preocupa a enchente de algúns ríos. Demetrio Morenza, moi boas. Moi boas, ríos como este, o Miñor, aquí na altura de Gondomar, que onte rebordaba debido á cantidade de agua caída ao longo destes últimos días. Agora deunos unha pequena tregua ao redor das 10 da mañá. A partir dese instante deixou de chover e o caudal deste río foi baixando. Había preocupación porque poidera rebordar outra vez. De momento a situación está controlada, pendentes de varios ríos na nosa comunidade, precisamente porque están a piques de rebordar. Por eso continuaba activo ese nivel inungal, precisamente para tomar medidas de precaución ante os posibles rebordamentos. Aviso amarelo que se mantén precisamente por las chuvias que van a continuar ao longo de todo este día. Gondomar é un dos concellos da provincia de Pontevedra que continúan en alerta por asulagamentos. Onte xa rebordaba o Miñor nesta zona onde xa están afeitos a ver como a auga entra en establecementos e garaxes e mesmo no mercado. E ademais agora estes anos últimos que chove intensamente varios días, que realmente cando sai o río, bueno, por aquí por esta zona que temos o colexio aquí, cando iba eu ao colexio a SB. Sí, ya se ha inundado 3 veces y bueno, ya tenemos una barrera profesional para no tener que volver a achicar agua. Cuando llueve lo normal, lo que pasa es que el río está sin limpiar y está construido también la zona en una zona que se suele inundar, pero se añade que el embalse del Zamans tiene apertura automática, depende del concello de Vigo, pero se inunda el concello de Gondomar. En Pontevedra tamén hai temor pola suba do Lérez. En Redondela, malia saír do aviso nas últimas horas, aínda toman precaucións nos 3 ríos, Albedosa, Maceiras e Pexegueiro. Choveu moito, o que deixa a fervenza da Feixa en todo o seu esplendor. Choveu, sí. Estes escambres que está pasando de chuvia nos está permitindo que a cousa estea controlada, vale?
Pero bueno, do tempo é unha cousa que é imprevista. De repente empeza a chover, e aquí o problema que hai é cando hai a subida da pleamar. Cando sube a marea, entonces o río está nunha situación máis delicada. Pero Moito, choveu moito, pero eu estar na clase non me enterei moito despois estudando. Aquí agradecen que a choiva non cadrase coas mareas vivas da semana pasada nin coas pleamares. Teño que decir que realmente ahora mismo está a cousa tranquila, porque, como ben estades a ver, non está chovendo, as choivas non foron tantas que as esperadas, tamén temos que decilo. A marea tamén nos acompañou, porque as mareas aquí tamén é o preocupante, pero realmente cando as chuvias foron máis fortes, a marea estaba baixa, entón, bueno, aí tuvemos a gran sorte, non? No sur da provincia de Pontevedra esta mañá as choivas foron escasas. Inungal advirte para esta tarde por acumulación de choivas ata mañá na provincia de Pontevedra. Son as 2:01, segue chovendo, son moitas horas xa, polo tanto, na costa, tamén no interior, é máis que recomendable seguir cun ollo posto nas posibles incidencias que poida provocar a auga. Nuria Castros, atento sempre cando chove en Ponte Maceiras, onde estás ti? Sí, situación de calma tensa nos ríos das zonas onde máis leva chovido nas últimas horas. Na provincia da Coruña mantense activo ese plan Inungal, pero polo momento non se produciron rebordamentos importantes nos ríos de Mazaricos, Santa Comba, Lousame ou tamén aquí en Negreira. Por exemplo, este río Tambre aquí en Ponte Maceira baixa con moito caudal, con moita auga, pero polo momento non se produciron anegamentos, non saiu do seu leito, nin chegou tampouco a casas nin negocios. Iso sí, mantéñense as medidas de precaución, os precintos para evitar que as persoas se acheguen a zonas de ribeira onde podería haber algunha enchente puntual e repentina. Iso sí, como dicimos, ademais, hai que manter as precaucións porque segue activa esa alerta amarela por chuvias, vai continuar chovendo durante todo o día de hoxe e tamén mañá. De momento estamos tranquilos, de momento, porque ainda que estamos na cola dun embalse, esta é unha capacidade normal, a que ten ahora mesmo, ainda se ve a cascada, no momento, a fervenza, perdón, cando a fervenza non se ve é cando empezamos a mosquearnos, porque xa empeza a subir o nivel, a salir para fora, tapa o muiño, hai risco de que entre no restaurante e nas casas dos veciños tamén. E iso no interior, pero que nestes días de temporal nunca está de máis lembrar as advertencias dos servizos de emerxencia para evitar accidentes ou sustos innecesarios na zona de costa tamén, porque un vídeo ou unha foto co teléfono móvil, por exemplo, para facerlle unha imaxe ou un vídeo a unha onda xigante non paga tanto a pena como para poñer en risco a vida, que é o que facemos moitas veces, ás veces sen darnos de conta e sen calibrar exactamente o noso acto. Estas son algunhas das fermosas imaxes que nos deixan temporais como Claudia, que pode resultar moi atractivo ver en directo ou inmortalizar cunha cámara, pero compre tirar de sentido común e atender ás recomendacións dos servizos de emerxencias para evitar riscos innecesarios. Na medida do posible evitar os desplazamentos, bueno, despois en tema aquí nesta zona que temos moita costa, sobre todo a xente que se queira chegar ás zonas de pedras, pois tratar de evitalos. As fotos sabemos que poden quedar moi bonitas nestes días que o mar pega forte, pero é moi peligroso, hai que ser consciente que é un peligro que non se debe de asumir, e o mellor é, pois, se achegarse, se se quere ver, pois velo desde lonxe ou velo desde o coche. Esta é outra imaxe frecuente en días como hoxe e que tamén se debe evitar. Os pescadores, pois, tratar de ir pescar a zonas máis seguras ou evitar as saídas, sobre todo nas zonas de pedras, de acantilados, onde pegue o mar, pois tratar de non achegarse nestes días. Como adoitan decir na costa, o mar non hai que perderlle o respeto. O mar non se lle debe de perder o respeto nunca na vida. Caes ao mar ou se pasa calquera desgracia e non a contas. Os que conocen saben un pouco máis, os que non conocen, pois aventúrase un pouco. Claro, e hai que terlle respeto. Home, claro. Dínos a nós, que estamos aí todo o día. Ahora no inverno, pois cos temporales, evidentemente hai que ter unhas normas, velo desde lonxe, porque sí que o mar pode engañar, é moi bonito o velo, pero hai que alexarse e ter unha distancia prudente, sí. Claro, sí, se vas pa zona de o que é mar aberto, pois sí, aí sí que ponse a todo o mundo a mirar como golpea, que sobre todo na zona de Neixón e todo por aí, pois é onde de verdade hai perigo.
Tomamos medidas, tuvemos que cambiar o escaparate porque xa entraba directamente no escaparate, nos collía o produto, bueno, xo tiña todo moi estudiado, nos collía o produto e xa marchaba. Entón tuvemos que poñer unhas baldas de cristal para protexelo e despois, a parte do escaparate, nos entraba dentro, nos controlaba cando estábamos un pouco ocupados, xa viña e xa nos collía o produto. Hai novidades no caso do crime machista de Palmeira, en Ribeira. A Fiscalía pide 25 anos de prisión para Jul Príncipe, que é o asasino confeso. O Ministerio Fiscal considera que o agresor nunca aceptou que a vítima rompera a relación con el e quixera refacer a súa vida con outra persoa. Por iso di, acabou coa vida da súa exparella e fixo a coiteladas. Tamén engade a agravante de parentesco e solicita unha indemnización para o fillo da vítima, que no momento dos feitos tiña 2 anos. A acusación particular tamén cree que houbo aleivosía e asañamento, polo que solicita para o home 34 anos de cadea e tamén a perda da patria potestade do seu fillo. E o xuízo polo asasinato do mozo coruñés Diego Bello, abatido a tiros, lembrarán, en Filipinas, acaba de retomarse con novas declaracións de testemunhas que parece que poderían ser claves. Entre elas, a do capitán do distrito filipino onde vivía a vítima. Na súa comparecencia negou que Diego fose narcotraficante, como sosteñen os 3 axentes que acabaron coa súa vida. Tamén dixo que o coruñés tiña boa reputación na illa. A máis asegurou que a suposta operación antidroga encuberta en que morreu Bello non estivo coordinada polas autoridades locais, nin tampouco se gravou, algo que é un requisito legal neste tipo de operativos. O vindeiro 8 de xaneiro vanse cumprir 6 anos do seu asasinato. E máis cousas, na Coruña a Policía Nacional detivo 4 individuos. Están acusados de furto, de coaccións, de ameazas e lesións a un grupo de mozos. O enfrontamento inicial retómase a noite de San Xoán, en Riazor, que viviu o seu segundo capítulo nas festas do Burgo, celebradas un mes máis tarde, tamén na zona metropolitana da Coruña. A partir de entón, os 4 detidos, 3 deles que son menores de idade, comenzaron a fustigar as súas víctimas, a vexealas, a agredilas e a ameazalas de morte en distintos lugares da cidade onde coincidían. A policía descarta, de momento, que pertenzan a ningunha banda organizada, pero sí que admite que detectou simpatizantes deste tipo de organizacións xuvenís de orixe latina. 270 euros de multa por realizar un acto de natureza sexual cunha vaca preñada nunha explotación gandeira de Castro de Rei. Esa é literalmente a condena que recibe o autor dos feitos por parte do xulgado de instrucción número 1 de Lugo. O xuíz considera o culpable dun delito leve de malos tratos animais. Tamén o inhabilita para o exercicio de calquera actividade relacionada con animais durante 4 meses. O día do xuízo, o dono do animal manifestou a súa decepción polo feito de que o acusado non comparecera na sala e porque na vista tampouco declararan os axentes da Garda Civil ante os que, segundo el, o agora condenado recoñeceu eses feitos de natureza sexual, dicimos, cunha vaca. Malestar entre os cazadores galegos pola práctica da caza do xabaril con cámaras fototrampa. Denuncian a colocación destes dispositivos que se activan co movemento para localizar as pezas en lugar do método tradicional, o dos cans de rastrexo. E entonces, ahora mesmo, está aí poñendo o chollo. Din que o uso de cámaras con sensores de movimento nas batidas de xabaril vulnera as regras de xogo, polo que censuran esta práctica empregada xa por algunhas cuadrillas en Galicia. Os compañeiros, se tú estás cazando dunha maneira como se cazou sempre e outra persona que estén usando estos métodos, digamos, non estás cazando nas mesmas condicións. Eso é o problema, sobre todo, porque tens máis posibilidades de dar capeza, de facer máis capturas. Eu teño desas cámaras, eu usas durante a temporada de cría, para saber como crían os animales, que cantidad de animales hai, pero claro, de aí a usalas para cazar, a caza sempre foi cazador, perro, animal. Medra o malestar entre o colectivo de cazadores polo uso das cámaras fototrampa que pode conlevar sancións.
Están prohibidos por Seprona e Medio Ambiente, si te pillan con cámaras, ter sanción. Siempre hai que colocalas con autorización. Primeiro, no caso da caza, a autorización do TECOR, e segundo, sería a autorización do propietario do terreno onde se colocan, e nunca apuntando a lugares públicos de tránsito. É unha cousa non legal nin ilegal, eu poñería como a legal. Apostan porque todos os cazadores respeten o tradicional rastrexo con cans das batidas de Xabaril. Xuntanse todos os compañeiros, uns quedan facendo lume para despois comer no sitio, e os restos separanse por o monte adiante, mirando onde hai rastro, onde anduvo de noite, onde non anduvo de noite, e onde lles parece que pode haber posibilidades, avísase a outros compañeiros que teñen uns cases especializados, e vanse con eses cas, e bueno, pois dices, oi, poden estar aquí, ou non poden, e o meu can diceme que sí, que non, e pois soltas aí, que está ben, que non, pois non pasou nada, a comer e punto. Entonces, se tú colocas as cámaras nesas carreteras, pois saben, home, por aquí pasou ás 4 da mañá, por aquí non pasou nada, por aquí pasou fai unha hora, e sempre tes máis posibilidades de dar con eles, claro. Desde a Federación Galega de Caza califican a práctica do trampeo con cámaras como pouco ética. Son as 2:11, 13 de novembro, e desde hoxe e ata nova orde, todas as aves de curral de España van ter que permanecer a cuberto. A medida toma o Ministerio de Agricultura e implica evidentemente que a situación que aquí en Galicia afectaba ata o de agora a un número moi concreto de concellos, pois son aproximadamente uns 40, agora esténdese a todos. O Ministerio explica que adopta a protección máxima o elevarse o risco de entrada da gripe aviaria no noso país nesta última semana, sobre todo polo aumento da presenza de aves migratorias e a baixada tamén das temperaturas. Estes dous factores facilitan a propagación e, polo tanto, tamén a supervivencia deste virus. Ainda teñen aí comigo. O premio da ONCE deste martes, o coñecido como 11 do 11 da ONCE, deixou en Galicia un bo petisco, 3 millóns de euros en total. Un na Cañiza, outro en Mos e un máis en Pontevedra. Estivemos na cidade de Lérez con Ramón, que é un dos vendedores dun destes boletos premiados. Que tal, Ramón? Vaya premio bodiches, Que me dicías? Sabes me tocar a min? E iso estarán precisamente pensando moitos, xa podía tocarme a min. No, xa o me controlou a mañán e dixo que estaba cerca de por aquí, pero o meu non era. Sempre jogo aquí, hein? Pois podía ter sido. Puido ser, pero non foi. Descoñécese o premiado ou premiada cun 1.000.000 de euros no sorteo da 11 do día 11 do 11. Sabemos que ten un boleto con este número, 24.760. Sabemos que vendeu Ramón no seu posto do centro de Pontevedra. E sabemos tamén que tiña claro que ese día ia chegar. Iso é realidade o que eu pensaba fai anos de dar un premio. Sempre decía así, calquer día vou dar 1.000.000 de euros. Chegou o día. É un número deses que eu califico de raros. Pero, bueno, o máis importante é que sabe que un é posible. O asunto é se é cliente habitual ou igual é un transeúnte, que pode ser un turista ou... Claro, aquí pasan moitos turistas tamén. Un detalle estaría ben. Pero, home, iso xa é decisión da propia persona. Está confirmado que foi unha venda física. A espera de saber se o agraciado ou agraciada terá o detalle, por que non soñar con que faríamos con ese 1.000.000 de euros. Ao marcharme para lá, para onde haya bo tempo. Probablemente ahorrarlos. Mi madriña do Carme, compañeira, eu quisei o que facería. Irme de viaje a Andorra o si no a Madrid. Yo al menos 15 días me mantendría trabajando para que de repente no diga, venga, lo dejo todo. Invertirlo y sobre todo en la familia. €1, me compro una casa, me compro un coche y me voy de Pontevedra. Dejar de trabajar. Se cumplirían muchos sueños. Pois polo momento Ramón xa cumpriu un grande, o de vender un premio importante. E ollo, pensando xa no Nadal, non desbota a repetir. A esperanza que a próxima vez poden ser eles. Xeixa como for, fachendoso coa súa foto no xornal, en Pontevedra, el xa é famoso. Tamén o número premiado, merecedor de ser retratado. Ou gastar os cartos de marisco tamén é outra posibilidade, non? Bueno, case a metade do peixe e do mariscos que se vende en Noiteboa ou para Noiteboa, pensando neses menús de Noiteboa, vai pasar polo conxelador. Ise é o cálculo máis ou menos dos profesionais da Praza de Abastos de Santiago, porque tras o remate da veda da centola e tamén do percebe, agora están chegando xa as primeiras encargas do produto para o Nadal.
Nas peixerías da Praza de Abastos de Santiago xa comezaron a recoller encargas pro Nadal. Din que as vendas para conxelar poden superar as de produto fresco. Xente quere congelar, e tes menos xente de que prefiere levar o produto fresco. Depois vese nas encargas que tes e tal, pois, bueno, cada ano vai un poquinho menos esas encargas que tes de fresco. Os precios van a ser elevados, con eso hai que contar. A cantidade de produto é moi baixa, cada vez menos. É verdade que non é significativa esta semana, tanto esta como a anterior, polo temporal. A nosa clientela algún xa preguntou, pero bueno, entendo que entre a semana que ven e a seguinte, porque logo tamén na Ponte da Constitución é habitual que se encarece un pouquiño. Con todo, anticipar as compras para conxelar é unha práctica que non gusta a todos. A mí non me gusta, prefiero comer menos e non me gusta. O pescado sí que congelo, sobre todo a merluza. Sento lo cozo, envolvo un pañiño así mollado na agua de cocelo, e cozo e moi ben, non se nota. Precisamente vou aí a falar coa pesqueira. Como norma xeral, o marisco manterá mellor o sabor se o conxelamos cocido. A maneira regular é esa, cocer, deixar enfriar moi ben, para que non haxa un choque térmico grande, logo envolvelo, mollar o trapo na auga da propia cocción, un ou dous, envolvelo moi ben, logo illalo ben con plástico, unha bolsa de conxelación especial, e metelo no fondo do conxelador, nunha parte na que non haxa oscilación térmica. A excepción é o camarón. Tal como ven, vivo ao conxelador, nunha bolsa, e logo despois, según o día que se vai a preparar, tal como está o bloque, sumerxilo na auga xa fervendo. E hai especies que recomendan mellor sempre comer en fresco. Congelar o percebe? Non congelar o percebe. É mellor que leves un cuarto quilo e que o comas fresco que leves un kilo e que o comas congelado porque non vai saber a nada. Son as 2:16, case 17, veciños de 7 parroquias da Estrada piden unha mellora urxente da vía que os comunica coa Ponte Ulla. Hai anos que os veciños da Estrada denuncian o abandono da calzada que os une con Ponte Ulla. Transitar por ela, din, é unha operación de risco, tanto pros coches como pros peóns. Unha carretera super estreita, unha carretera chea de curvas, toda de baches, que non está adaptada á sociedade que temos ahora mismo. De Arnois para diante está todo feito un desastre. Ribeira, Berras, Paradela, todo eso por aí. A me gustaría que se arreglar, porque isto está leva así 50 anos. E nós demandamos que se faga un arranxo integral da vía, que non sea nin un parcheo, nin unha nova capa de rodadura, ou sea, un novo asfaltado, que non nos soluciona estes problemas de seguridade. A existencia dunha areeira na zona e os erros de cálculo dos GPS meten por esta vía camións de gran tonelaxe. Nos pasos máis estreitos a circulación complícase e faise especialmente perigosa. É que é un problema, sobre todo o transporte pesado e o autobús, o transporte escolar. Non ten habido máis desgracias porque a verdade que vas con precaución, pero... Podes ver aí uns baches, o ponte tamén está... É un ponte estreito, había que facer un ponte máis ancho, tamén unhas aceras para as aldeas, para a xente. Malia que existe un anteproxecto para reformar esta estrada de titularidade autonómica, os veciños din que xa non hai máis tempo para agardar. O que pedimos é que se faga o máis rápido posible, que non se demore no tempo porque, claro, entre que se fai o proxecto e se ejecutan as obras poden pasar 4 ou 5 anos. Creo que lle faría falta unha ampliación, anchala, bacheala ou asfaltala, mellor dito, e que pintala. Al ter un contorno natural e paisajístico tan importante cerca de Lulla e, bueno, pues cada vez es máis transitado por persoas, ¿no? Por iso queren circular, pero tamén camiñar con seguridade a carón desta estrada, reclamando beiravías e beirarrúas polos núcleos de poboación que atravesa. Algo que, din, melloraría tamén a calidade de vida nestas parroquias rurais da estrada. Na zona do Ensanche, en Santiago, están aumentando os roubos en comercio. Sobre todo as perfumerías e os supermercados convértense en obxectivos especialmente apetecibles para quen precisa ou quen está buscando cartos rápidos. Teñen un inimigo na casa. Hai un punto de venta de drogas aquí enfrente, está aí baixando. Hai unha persona en particular que é conocido xa de todas as compañeiras tamén das perfumerías de aquí cerca e entranos todos os días para coller o que pode. Pasou nas últimas horas, roubaron unha vez máis e van unhas 21 perfumes nunha tenda do centro e intentaron vendelos a só uns metros.
Vino un chico y bueno, preguntó si quería unos perfumes baratos, muy baratos, y claro, yo le dije que no. Yo me imaginaba que era mercancía que había sido robada. En pouco ofreceronme un queixo a 2 euros, o sea, están buscando cartos por todas partes. Isto, o que máis están sufrindo son os supermercados. Bueno, a perfumería, desde logo, porque é un produto moi fácil e moi apetitoso, as ópticas tamén. O último ano está sendo un pesadelo, sobre todo en algúns establecementos que son especialmente apetecibles. Xa tremen pensando no Nadal. Perfume é algo moi solicitado, sobre todo ademais nestas fechas. Entón, a xente vai encargando, tuvemos que cambiar o escaparate, porque xa entraba directamente no escaparate, nos collía o produto, bueno, xo tiña todo moi estudiado. Parece ser que hai varios pisos por esta calle, por Alfredo Brañas, que ti leves o que leves, eles danche droga. É unha práctica habitual. De feito, no desaloxo do narcopiso das Fontiñas, a veciñanza puido confirmar as súas sospeitas. Había bicicletas, había unhas Karcher, había así, varias cousas. Encheron dúas furgos de material a priori robado. Levaban tempo aí, non sempre os mesmos, pero si o mesmo perfil, inquiocupas dedicados ao tráfico miúdo que traían os veciños de cabeza. A desesperación chegou até o punto que mesmo contrataron seguridade privada para evitar o sobe baixa constante. Polas noites xa non podían subir o piso e máis, entón acabase baixando a rúa e acabas vendo os mesmos movimentos, acabas vendo no parque, aquí na rúa, un poquinho máis abaixo na rotonda, por todas partes. O último en que ocupa está detido é o piso precintado. Por fin respiran aliviados. O que non saben é por canto tempo. Por necesidades meteorolóxicas, seguramente, claro, porque está chovendo moito, pero nas tendas de zapatos notan un aumento da venda das botas de auga. Son días de catiuscas. Tras moitas xornadas de fortes ventos e precipitacións intensas, esta mañá puidemos comprobar que un día de chuvia si inflúe no comportamento dos consumidores. Este tempo xa é matador. Hoxe, de feito, fun á universidade pola mañán e acabei empapada. Por eso de vir buscar unhas botas boas para a auga que fai falta. Una bota de piel, al final si cae mucha agua, acaba entrando. Entonces la gente pide o Gore-Tex o catiuscas. Son estas botas de auga que co paso do tempo foron cambiando tanto de deseño como de materiais. As catiuscas hai unas preciosas. E como aquí chove, pois que chova. A súa orixe remontase ao 1817, hai xa 208 anos. El origen es ruso. Es de la duquesa de Kent, que le gustaban mucho las actividades al aire libre, salir al campo y eso, pues lo puso de moda quería un calzado que le valiese para el agua, para las condiciones climáticas adversas, entonces le puso el nombre de catiuscas. Malia que non foi ata o 1931 cando fixeron acto de presencia en España. Creo que vino una zarzuela aquí a España que se llamaba Catiuscas y la protagonista llevaba ese tipo de calzado, entonces se popularizó. E o caso é que viñeron para quedar. Son súper monas, a mí me parece que sí que son para poner ahora en invierno. Yo creo que es un calzado que se amortiza rápido. Poden resultar imprescindibles porque hace moito vento, moita chuvia, pero eu son máis de botas ou botíns. É certo que hai quen se resiste a mercalas. Eu non as poñería, pero sí que son útiles. Me prima máis el estilo que las catiuscas. Son incómodas. Pero que en sí as usa vai convencido con elas. Suelen estar de moda y la gente las usa ya incluso los días que no llueve. Hai unha árbore na provincia de Ourense da que din que fala. É un carballo centenario, está en Padroso, no concello de Xunqueira de Ambía. E porque é considerada unha reliquia botánica, vai entrar no catálogo galego de árbores senlleiras, que son as árbores que por tamaño, por rareza, por beleza ou por idade tamén teñen esa consideración. Tripulante da nave da amizade, a vos falo. O carballo de Padroso en Xunqueira de Ambía non é o máis grande, nin o máis groso, nin o máis lonxevo, pero é o único carballo que fala. Di o Bieito Toledo, escritor e impulsor para que hoxe este carballo sexa xa un árbore senlleira no catálogo galego. O carballo grande viunos medrar cando éramos nós quen perseguíamos a choiva para termos charcos onde choutar.
E fala a través das voces de máis de 30 autoras e autores galegos que escribiron para honrar este carballo centenario. Situado ao pé do camiño de Santiago Mozárabe, na Vía da Prata, pídenos un abrazo cando nos achegamos a él. Moita xente ven a velo, e como ves, pon o cartel de abrázame, moita xente ven a abrazar. A verdade é un orgullo aquí en Padroso ter un gran árbol como este. Chámenlle o carballo centenario, vai moita xente a abrazalo. O escritor e editor Biei Toledo naceu nesta casa en Padroso e a publicación dos seus 3 libros son unha homenaxe a esta árbore que é todo un orgullo para a veciñanza. Sí, a mí pareceme ben. E ademais, ese carballo deron llore moita importancia, pero os outros carballos tampouco nos poden cortar. Paso o camiño de Santiago e sabedes, toda naturaleza, todo moi bonito, e que veñan e vayan a Santiago, que pasen por aquí, que abracen e van ter moita suerte no camiño. E ademais das palabras das poetas como Carme Villar Alonso ou Marica Campo e autores como Méndez Ferrín ou Alonso Montero, cada segundo sábado de xullo a Fundación Biei Toledo organiza un encontro arredor do Carballo de Padroso, con recitais e música para lembrarnos a importancia de valorar e protexer o noso medio. Proxectábamos casiñas que non chegamos a habitar, pero Carballo grande non, el ficou ali agardando. Bueno, pois nós xa non temos tempo para máis por hoxe. Aquí remata o Galicia Noticias, pero mañá, como cada día en directo, ás 2:10. Está aquí este programa.